Ola, chámome Elsa, teño 11 anos e estudo no CEIP da Ramallosa. Imos coñecer a unha muller moi especial, chámase Uxía e é enxeñeira. As enxeñeiras son persoas que usan a ciencia, a tecnoloxía e a creatividade para mellorar o mundo. Ela demóstranos que as mulleres podemos ser moitas cousas á vez. Así que hoxe vou achegarme ao CIEDIX para falar con ela e a descubrir un pouco máis da súa historia. Uxía, que é ser enxeñeira? Pois, bueno, ser enxeñeira, o primeiro ter o título, non? Pero en que se basa despois a túa vida profesional cando xa rematas a carreira? Eu diría que principalmente é xestionar equipos e problemas, porque ao longo de toda a formación académica o que máis entrenas é enfrentarte a dificultades de exámenes, de problemas. Todo o tempo estás resolvendo problemas matemáticos, aritméticos, químicos, físicos, e sempre con un obxectivo de resolvelos dunha forma eficiente, é dicir, sinxela. E por que decidiches estudar enxañaría? Bueno, foi arrastrando un consello que me deu outra muller, que neste caso a miña avoa sempre me decía que para ser independiente precisaba ter o meu traballo para gañar os meus cartos e que sempre intentara conseguir traballos de home, que eso íbame dar moitísimas máis capacidades e independencia. Entonces, con esa premisa de enfocarme aos traballos de home e ademais gustarme o mundo máis tecnolóxico e científico, pois, sen querelo, en certa medida, acabei nun entorno moi masculinizado, no entorno educativo como no profesional. Traballaches nunha mina de ouro. Como foi esa experiencia? Dá un pouco de medo ou é emocionante? A ver, medo non dá. O que pasa é que hai moitas películas do oeste e de buscadores de ouro, non? Que creo que houve unha que estuvo moi de moda, entón. Pero eso non é a realidade dun enxeñeiro de minas nunha mina actual e moderna. A experiencia foi como un máster acelerado, porque foi o meu primeiro traballo ao salir da carreira. Entón, pois, adquirín habilidades tanto de liderazgo como de técnicas de definición de proxectos. Na universidade xogaches ao rugby e logo ao roller derby. Que te ensinaron os deportes de equipo? Bueno, os deportes de equipo son fundamentales. Para min unha forma de entendelos. Enséñanche disciplina, traballo en equipo, cero individualismo, un esforzo polo grupo, unha entrega polo grupo. Tiveches algún momento no que pensaches que non podías ou que non era para ti? Que fixeches? Nunca tuve a sensación de que eso non era para mí. Pero, bueno, encontraste con moitas dificultades na vida e na fase en concreto de capacitación como enxeñeira, é cuestión de botarlle horas e ganas, non é para todos os que teñan horas e ganas de meterllas. En que estás a traballar actualmente? Actualmente estou a traballar no mundo tecnolóxico, estou traballando na Antega da Xunta de Galicia e encargámonos un pouco no noso departamento de fomentar a innovación digital na administración como no entorno exterior, é dicir, empresas e cidadanía. A que te dedicas no teu tempo libre? Que che gusta facer? Pois no meu tempo libre gústame coser, facer proxectos de patronaxe e despois tamén axudo moito as amigas cando están desarrollando algún proxecto de obra ou que teña que ver con números planos e sumar e restar, ao final sempre me acaban consultando a mí tamén, pero divírteme. Que é o máis difícil do que fas agora? É o máis divertido? Bueno, empezo polo máis divertido, que é estas cousas así como unha entrevista deste estilo, sair da oficina para ver algúns eventos de digitalización, estar o día un pouco de todo o mundo da innovación, esa é a parte máis divertida. Despois a máis
non é difícil, pero bueno, é a máis costosa, é un pouco a parte que nos toca ás veces como enxeñeiros a xestión de equipo, non? Porque a parte de máis de que nos traían problemas, enfrentarnos a eles é unha cousa que xa desarrollamos moito na nosa ao longo dos estudios, de que os problemas non son problemas para nós, son traballo. Bueno, despois cousas así que me divirten tamén moito, que me deixan... Teño sorte porque no meu traballo é como moi dinámico, además estou rodeada todo de homes, entonces todos os proxectos así que se me ocurren de fomento da muller e tal, danme total liberdade. Entón ocorresenos un día facer unhas stickers para que explotaran sobre todo o público máis xuvenil, onde son nenas fomentando as STEM, facemos proxectos de infografías de referentes tecnolóxicas que temos de man, así no entorno galego, e toda esa parte danme moitísima liberdade porque a dirección apóiame moitísimo de ir nesa liña. Como é un día normal na túa vida? Érgome, decidimos quen dos dous, eu ou miña parella, vai levar o neno ese día, un á guardería e outro ao bus, e despois feitas as entregas, pois cada un marcha a facer o seu traballo, conéctome á rede, reviso os correos, teño as videoconferencias que me correspondan dese día de seguimento de proxectos e despois revisión de documentación e demais. E outros días, como a hoxe ou tal, teño salidas fora da oficina pois pa facer seguimento, no, do desarrollo desos proxectos. Quenes foron as mulleres que máis te inspiraron? As mulleres que máis me inspiraron son todas nun entorno moi cercano a mí, moi familiar. Bueno, a miña avoa, que xa citei antes, que me deu o gran consello, que me levou indirectamente un pouco a tomar estas decisións. Miña nai, que me decía que os problemas son cuestión de enfrentarse a eles e meterlle horas, non é nada máis, nin de carácter, nin de xénero, vamos, nunca se me planteou na miña casa esas cuestións. E despois tamén, pois a miña irmán tamén me dou consellos a hora de escoller a carreira, que me dicía non a escollas polo nome, escolla polo que vas ter que estudiar nela. Entón, pois dediqueime máis a mirar as asignaturas ás que me tiña que enfrentar, que se me gustaban ou me apetecían máis que o nome da carreira. Que lle dirías a unha nena que pensa que a tecnoloxía ou a enxeñaría son cousa de nenos? Bueno, creo que xa me descoloca que me pregunten eso xa, porque me pilla de... En plan, hola, eu estou aquí, paso ben e sobrevivo e dame moita calidade de vida a este entorno. Claramente non estou de acordo con esa afirmación, isto é cuestión de querer, nada máis. Aprendemos que non hai un único camiño para ser muller. Que podemos ser enxeñeiras, deportistas, creativas, nais, curiosas e valentes. A industria tecnolóxica é onde están moitos dos traballos do futuro e tamén ten que estar chea de mulleres. Coñecer a mulleres como Uxía axúdanos a ver que nós tamén podemos facelo. Porque as vocacións STEM tamén son cousa de nenas, porque o futuro constrúese con talento diverso.